O presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, participaba esta mañá na presentación do autobús promocional da campaña Raia Termal en Ruta, unha acción de difusión do proxecto Raia Termal. É unha iniciativa internacional da Deputación, España, Portugal, chamase o proxecto Raia Termal, inclúe unha medida novidosa que é ese Erasmus Rural, esa xente nova, ourensán, que se dedica a estudiar o noso territorio, o patrimonio, a divulgación da idea da cooperación internacional, e se escenifica con este autobús que vedes que vai a percorrer non só os 6 concellos que forman parte desta unión do proxecto, que son 4 ourensáns, sino tamén 2 portugueses, e que, sin dúbido, que fai é afondar nesa historia común, nese nexo que temos, esa traxectoria de moito tempo entre 2 povos irmáns. O obxectivo desta iniciativa, valorizar o territorio. Temos un patrimonio termal increíble, tamén os concellos portugueses, as cámaras portuguesas, e entón, pois, dentro do programa de accións da Unión Europea, pois existen ese tipo de proxectos que, a base de facer presentacións racionais, pois consigues esa financiación comunitaria e se visibiliza en accións como esta. Vai a percorrer os concellos, pero vai tamén estar en Porto, vai a visitar algunha grande cidade de Galicia, en definitiva, divulgar o noso patrimonio.